Como en anos anteriores, os Reis Magos iniciarán o seu percorrido pola Pobra xa de mañá. Partirán ás 10:30 a bordo de vehículos descubertos para visitar os cativos de todas as parroquias, con parada tamén no centro de día a residencia da terceira idade. Concello da Pobra do Caramiñal, estamos traballando para recibir este venres 5 de xaneiro as súas maxestades os Reis de Oriente. A nosa intención é achegalos a todos os recunchos do noso concello, por iso pola mañán comezaremos ás 10:30 facendo un percorrido en coches descapotables, como vimos facendo xa nestes últimos anos. Despois de aí, de facer ese percorrido en descapotable, os reis achegaránse ao centro de día máis á residencia de maiores. Xa pola tarde, sairá a cabalgata tradicional ás 5:30 dende o Polideportivo de Venecia para percorrer o Paseo dos Areos ata a Casa do Concello, onde as súas maxestades reais recibirán os cativos. E o percorrido que vai facer, pois vai ser sair da Rúa Venecia, ir polo Paseo dos Areos, ata chegar ao Portal de Belén que vai estar instalado na Praza Alcalde Segundo Durán. Ali terá lugar a ofrenda e a continuación irán cara a Rotonda da Covecha, pasarán polas rúas Díaz de Rábago, Rúa da Paz e Rúa Gasset, ata chegar ao Concello onde vai ser a recepción das súas maxestades aquí no Concello. En caso de chuvia, a recepción trasladarase ao pabillón de Venecia. Dende o Concello quixeron agradecer a implicación dos numerosos voluntarios que colaboran na organización da cabalgata, entidades como Amas de Casa ou a Agrupación Arrancadeira, así como os efectivos que conforman o dispositivo de seguridade.